Bueno, esta táctica de que entregase unha ferida poñemos unha venda por si acaso pode funcionar alguén, pero non vai funcionar neste caso. Se admiten xa de inicio que a ubicación non é axeitada para unha obra deste tipo, para unha infraestructura deste tipo, que necesitaba un espacio ao seu alrededor moito máis amplio do que permite esta ubicación, mírase a todas luces que esta nova edificación queda encaixonada entre unha zona de alta densidade edificatoria, tendo que hai ubicacións alternativas. Unha obra pensada para o futuro non é esta, sería outra. Sería buscar unha ubicación con espacio amplio, incluso con servicios de aparcamento para usuarios e usuarias, e sería pensar no futuro. Que pasa aquí? Que cando dicen que o tempo é que marca a decisión e a ubicación é que condiciona o proxecto. Se o proxecto é caro, é porque a ubicación lévanos a que sexa caro, porque hai que facer algún tipo de obras que non se farían en outra ubicación, que abarcaría o custo da execución desa obra. E o tempo é que condiciona. O Concello de Porriño podía esperar perfectamente un ano ou 2 anos máis a ter unha estrutura da cal carecemos, pero en condicións, cun aforo un pouco máis amplio, de acordo cos auditorios que hai na contorna, en concellos da dimensión que ten o Concello de Porriño, en torno a 400 e 500 persoas de aforo. Aquí quedámonos en 340, xa digo, e unhas fichas e outras retráctiles, móviles. Por tanto, esa ubicación condiciona esa solución. Entón, ustedes descartaron por unha razón ben clara. Porque cal era o objetivo? O objetivo era marcar a data do 27 para ter unha obra terminada. Xa digo, claro, cando a condición é Partido Popular, 2027, queremos ofrecer ao Concello de Porriño un novo auditorio, o que facemos é un novo multiusos que non cubre a oferta cultural que demandamos no futuro. Xa o nome que ten o proxecto, que pon o noso auditorio, non é o auditorio do Porriño, é o auditorio do Partido Popular, o vosso auditorio.